Bo día a todos e a todas. Benvidos á edición número 32 do Festival A Mocidade coa Lingua. Eu sou o Neneco do IES Concepción Arenal, que andan por aí. Arriba, arriba! Estou con Laura, unha compañeira do Sofía Casanova. Xuntos imos presentar o Festival da Música en Ferrol A Mocidade coa Lingua. Así é, Neco. Hoxe estamos aquí para celebrar a nosa lingua, a nosa música e a nosa cultura. Entón, que vos parece se para animar aos nosos e aos nosos artistas imos ir quentando a voz? A ver, quen quere participar? Estamos na Mocidade coa... Lingua! E Neco, eu non escoito nada. Mais. Mocidade coa... Lingua! Isto está a reventar, Laura? Temos che o auditorio. Home, Neco, que se ia perder hoxe este evento en Ferrol. E máis agora, imos dar paso a quenda de palabra a concelleira Patricia Cons de Educación e Dinamización da Lingua do Concello de Ferrol. Bos días, benvidos e benvidas a esta nova edición do Festival A Mocidade coa Lingua, a 32ª edición. Isto quere dicir que son xa moitas as xeracións de mozos e mozas que pasaron por este festival, mostra do compromiso coa lingua galega. Un festival no que o Concello de Ferrol colabora ano tras ano como apoio ao frutífero e xeneroso traballo que desenvolve o profesorado que constitúe as coordinadoras das equipas de Ferrolterra. Unha entidade integrada por diversos centros de ensino de Ferrol e da comarca e que desde hai máis de 30 anos traballa a prol da lingua galega e segue adiante grazas ao traballo e a ilusión deses profesionais conscientes de que a nosa lingua é a nosa contribución na inmensa riqueza de linguas no mundo global e que vivimos e apostan desde o seu coñecemento e profesión por promovela e coidala co obxectivo de avanzar e acadar niveis de uso para a nosa lingua cada día máis amplos. O seu traballo, coa colaboración do Concello de Ferrol, permite que hoxe actúen neste auditorio de Ferrol alumnado de diferentes centros de ensino. CPI Atios, IES Concepción Arenal, IES Fene, IES Sofía Casanova, IES Fernando Esquío, Conservatorio Viaños de Ferrol, CPR Tirso de Molina e IES Carballo Calero. Bueno, un aplauso para todos, moi ben. Vale. O alumnado valora deste xeito contar coa lingua propia e a riqueza lingüística no mundo e por falar do noso contorno máis próximo en Europa, un espazo en que a multiplicidade de linguas e culturas debe evolucionar nun clima de protección e potenciación das denominadas linguas minorizadas. O plurilingüismo é a norma, é unha cuestión de grao e de civilización e de nivel cultural. Nosoutros, tempos demolíanse edificios históricos, non se coidaban ni respetaban os espacios naturais. Hoxe, a Europa culta e civilizada rehabilita o seu patrimonio histórico, protexe os seus medios naturais e, por suposto, a súa riqueza lingüística, obra do ser humano. Vós, mozos e mozas, sodes o futuro do noso idioma, un idioma milenario que nos diferencia neste mundo cada vez máis globalizado e uniformado no que a parte máis intelixente e libre se aferra á riqueza da variedade e da diversidade natural. Non me queda máis que animarvos a seguir participando e darvos por anticipado os parabéns no meu nome e no nome da Corporación do Concello Municipal. Sorte a todos os participantes, pasade o moi ben e gracias por todo. Agora temos o prazer de dar paso a unha persoa fundamental na promoción da nosa lingua e cultura. É un gran orgullo para nós presentar a Cecilia Vigo Sueires, membro da coordinadora que fai posible este festival. Un aplauso. Cecilia é unha defensora apaixonada da lingua galega e do seu uso entre a mocidade. Co seu traballo busca fomentar a creatividade e a participación dos mozos e mozas na cultura galega. Agradecemos moito o teu compromiso, Cecilia.
É importante que a nosa mocidade coñece e valore as raíces culturais que nos unen. Damos un gran aplauso a Cecilia Vigo Sueiras por todo o seu traballo e dedicación. Bueno, bos días a todos e a todas. Benvidos a unha nova edición da Mocidade coa Lingua. Van 32 anos xa. Moitísimas grazas en nome da Coordinadora de Equipas de Normalización Lingüística pola vosa asistencia, tanto ao público, alumnos, profes, nais e pais, aos traballadores deste auditorio, técnicos de son, como por suposto ao Concello de Ferrol e a todas e todos os participantes nesta gran festa da música e da lingua que sen eles non sería posible. Espero que non me quedara ninguén por mencionar. Bueno, sí, aos compañeiros da coordinadora, aos que empezaron con isto alá hai uns cantos anos e continúan actualmente traballando, vale? Como os que agora mesmo seguen a traballar para que todo saia ben. Especialmente Xile Santi, que sempre está pendente de todo do que sucede nesta grande celebración. Por outra banda, gustaríame explicarvos a importancia que ten este festival. Non sei se sodes conscientes de que hoxe aquí vais escoitar música composta, creada dende cero polos vosos compañeiros e ademais vais a facer música en galego. Sí, escoitastes ben, en galego. Pois nesta terra, aínda que non volo pareza, somos bilingües. Co que iso conleva? Sí, temos a sorte de ser nativos en dúas linguas, pero que verdadeiramente nos identifica dende hai polo menos 1000 anos e que é exclusivamente nosa, é a lingua galega. A pesar das dificultades que atravesou como lingua minoritaria, aquí está. Ao longo da historia, lévase intentando que desapareza, castigando a quen a falaba, prohibíndoa, desterrándoa das institucións públicas, da escola, en fin, estigmatizándoa, dicindo que somos paletos os que a falamos. Pero isto non é certo. E temos que demostrar que é unha lingua viva, útil e moderna, de cultura, e que por falala non significa que non se nos entenda. Véxase existencia de exitosas youtubeiras, tiktokers, etc., que viven diso expresándose en galego. Grandes científicos do noso país que falan en galego, e iso non lles impide realizar igualmente publicacións de ámbito internacional. E, por suposto, tamén se pode facer música en galego, como imos ver hoxe aquí. Diríxome a vos porque sodes o futuro desta lingua. Nas vosas mans está que continúe viva e non morra. E sode conscientes que unha lingua é moito máis do que parece. É a nosa esencia, a nosa historia. E como lín algunha vez, a chave coa que podemos abrir o mundo. Polo que convídomos, ademais de facer música, como fixeron estes grandes artistas que imos escoitar, realicedes outras actividades cotiás en galego, como escribir, expresarvos, ir ao súper, ir ao cinema, porque así demostramos e garantizamos por sempre a existencia do galego. Por outros 1000 anos máis, que viva a nosa lingua e que viva o galego!
Moitas grazas a Cecilia e ás autoridades polas súas palabras inspiradoras. E agora chega o momento que todos e todas estabades esperando. Así é. Pero antes de dar paso ao primeiro grupo, imos xogar un pouco. Que vos parece? Hai regalos. Vai ser un xogo de preguntas e respostas. E o primeiro que acerte recibirá unha lambetada. Laura, podes darlles unha pista? Manos arriba, quen quere participar? Vale, venga. Despois non por aí. Como te chamas? David, Como? David, David, de que instituto ves? do IES Canido. A ver, Bueno, entón, David. que levante a man quen saiba quen se lle dedican as letras galegas este ano. Sabes? Como te chamas? Xavi. Do Canido? Saberías dicirme? Castelao. Non. Por aí. Manos arriba. A quen se lle dedican? A quen se lle dedican? Rosalía de Castro. Tampouco. A ver, vale. Como te chamas? Chámame Elleros, De que instituto ves? Carballo Canet, Vale. Saberías dicirme, ti? do Cancioneiro Popular, non? Sí, as cantareiras ou pandereteiras. Un aplauso. Moi ben, recordade que a música e a tradición son fundamentais na nosa cultura. Grazas por participar, un aplauso para ela, por favor. Ben, agora imos dar paso ao seguinte grupo. Badulaque trae un estilo diferente. Arriba, arriba, o masculino. Así que, sen máis dilación, deamos un grande aplauso a Badulaque e deixemos o escenario para que nos fagan vibrar cos seus dous temas. Un aplauso. Unha peza de autoría propia chamada Telegaita e unha versión de Galiza do poeta Manuel María. Ahora sí, un aplauso. Buenos días, somos Badulaque. Con Eva Sardina al teclado. Un aplauso para ella, por favor. Bruno Landa a la batería. Iago Castro baixo. Marcos Tenadas a guitarra. Eu toco un pouco a guitarra e canto e chamome Xavier Fernández.
soñadora, la boca que te rise, la boca que te llora. Espero que vos gustara moito a canción. A continuación traemos unha canción de letra original, isto era un poema de Manuel María chamado Galicia. Pois traemos unha canción original que fala dunha temática, dunha problemática moi importante que temos en Galicia a día de hoy, que ten que ver coa televisión galega, coa TVG, porque, como xa sabemos, unha cadea de televisión que está bastante condicionada por certas ideoloxías políticas que poden ser negativas para a nosa lingua. E, por tanto, nos hoxe vimos a tocarvos Telegaita, que é unha canción que fala precisamente do bo que temos nesta terra, tendo a nosa propia televisión nacional, e pois un pouco unha canción reivindicativa ao respecto. Así que espero que vos guste tamén. Hola, amigo, estamos chamando a Oleiros na Coruña. Pero tú estás de... Non colgue, somos os da Televisión de Galicia, os de lugar, cambie. No, sí, cambie. Voy a cambiar. Ya llamaste una vez a la 1 de la mañana. Galloso, retírate, hombre, y no te lo vas por culo. Con Telegaita y Capuz también. Tenemos medios con navallas abuelas, capitanes que quedaron enganchados al lugar. La primera hora de la mañana se va a ir un poco de fusillo sin chantraba por el loca. ¡Déjalo que!
grazas. Espero que vos gustasen as nosas cancións. Chamámonos Badulaque. Podedenos encontrar en Instagram como Badulaque Oficial con 2 Fs. Pois nada, seguiremos tocando por aí por onde vayamos pudando. Pois espero que se vos gustou a actuación, nos podades apoiar. Así que un saúdo. Venga. Outro aplauso forte para Badulaque. Mi madriña, Laura, canta potencia trouxeron estes mozos. Laura? Laura? Sí. E altri non. Altri non. Toda razón. Laura? Onde está esta rapaza? Eneco, estou aquí. É que quero ver canto saben estes rapaces do noso instrumento máis representativo. Pero vaches facer un exame? Non, unha preguntiña doada, solamente. A ver, quero ver manos levantadas, Eneco, non vexo nada, Más! A ver, por aquí levan moito tempo, a ver. Como te chamas? Aurelio. E de que instituto ves? Don Sofía. Sabes como se chaman os discos que producen o latón da pandeireta? Ferreñas. Moi ben, un aplauso para Aurelio, por favor. Que maravilla, Laura? Canto saben estes mozos? Imos agora co seguinte grupo, o IES de Fene. Chámanse a Relemo e traenos outra dose de rock os temas Fala galego con letra original e Nasín cando as plantas nacen de Rosalía de Castro. Un forte aplauso para eles.
Bueno, nos somos a Redemo e nada, estamos encantados de estar aquí. Vamos a seguir con outra canción, vamos a cantar dun poema de Rosalía. Pois nada, esperamos que os guste mucho. ¡Viva Ferrol, hombre! ¡Viva Ferrol! Nací cuando las plantas nacen, no nuestras flores nacen, una hora da mordiña, nunha hora da abrir. Por el sol me llaman rosa, mas a tristeza rica espina para todos, sin ninguna para ti. Como el corazón se manda con una llave para abrir, yo no tengo más que hacer y más que repetir. Como el corazón se manda con una llave para abrir, duro clavo me encavaste. Con este tema maldito que se te pedí, todo lo que no sé que quede mi más mi que canto da, cuida y nada ni que sale de ti. Duro clavo me encavaste. Con este tema maldito que se te pedí, todo lo que no sé que quede mi más mi que canto da, cuida y nada ni que sale de ti. Ay, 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 que sale de ti. Mas que quere que sea muy grato, todo acabó para mí, que era así para mí todo. Miña gloria meu vivir. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas, ficando sabes que morrera por te contemplar feliz. Como un corazón se manda con una llave para abrir, y yo tengo más que hacer y más que repetir. Como un corazón se manda con una llave para abrir, duro clavo me encavaste. Con este tema maldito que se te pedí, todo lo que no sé que quede mi más mi que canto da, cuida y nada ni que sale de ti. Duro clavo me clavaste. Con este tema maldito que se te pedí, todo lo que no sé que quede mi más mi que canto da, cuida y nada ni que sale de ti. Agora quero que todos nos axudedes a facer unha cousa. Vamos facer unha ola, vale? E vamos a empezar pola miña esquerda. Vamos contar hasta 3, por aí, non me folledes, Unha, dúas e tres. Moi ben, para todo o mundo arriba das cadeiras, non importa que ande moi forte, vale? Os de arriba tamén, que os que non os veño, que están aí, vámonos. Duro clavo me encavaste. Con este tema maldito que se te pedí, todo lo que no sé que quede mi pues mi que canto da, cuida y nada ni que sale de ti. Duro clavo me encavaste. Con este tema maldito que se te pedí, todo lo que no sé que quede mi pues mi que canto da, cuida y nada ni que sale de ti. Ay, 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 que sale Moitas grazas. Canto talento temos na comarca, Neco, non si? Moita razón tes, Laura, pero non son ferrolterra, Temos boísima música en todo o país.
Imos seguir agasallando o público. Un novo xogo? Sí, e ademais vamos a facelo musical. Entón, Eneco, vai baixando para poder achegarlle o micro a quen saiba responder. Soará unha canción e teredes que adivinar o grupo ou a cantante que a interpreta. E se adivinades o título tamén haberá outro premio. Adiante, pista 1, por favor. Festa, fosse sempre a primeira. En sacarei a bailar os mocinhos, mocinhas desta noite mesta. Se devolveu seus espias, tuas unhas non as cegada. Pela os pasos permenses, espias en malada, que me mata. A miña tacara, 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 vou estaría contenta. Tacara, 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 vou estaría contenta. Ta, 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 tacara, vou estaría contenta. Ta, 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 se me escueta danzar. A miña tacara, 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 vou estaría contenta. Tacara, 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 vou estaría contenta. Ta, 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 tacara, vou estaría contenta. Ta, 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 se me escueta danzar. Vale, saberíame decir de que é o grupo? Tanchugueiras. Non? A ver, como te chamas? María, De que instituto es? doy de Canido. Moi ben, saberías me decir de que grupo é? De Neco, Eneco. A ver ti, como te chamas? Angie, De que instituto es? doy de Canido. Saberías me decir de que grupo é? Las fillas de Casandra. Moi ben, moi ben. Un aplauso. Saberías me decir que canción é? Quen sabe a canción? Sabes a canción? Como te chamas? Unai. E a ver, que canción é? A festa. Ben, aí. Que canción é? Que canción é? Tataraboa. Moi ben, Tataraboa de Fillas de Casandra. Un aplauso. Colle unha. Outro aplauso. Moi ben, vaya grupazo, como nos fixeron bailar na mocidade do 23. Agora é a quenda de Bandatios, desde Valdoviño. Estes compañeiras e compañeiros de CPI do Atios cantaranos Mulleres Galegas, de autoría propia, e esta fogueira de Cabanillas. Dadelle unha calorosa benvida, por favor.
Esta mañana tenía meu corazón bebé, encendida con tus ojos como vámonos estoy. Que pudiera matarla, no faría, no faré. Tengo de vivir acceso para malo, para ver. Si espalhas este cariño en todos los estés, que os disfrazo corazón, es medio en todo también. Genial, bandatios. Como estades pasando por aí en baixo? A ver, que non escoito. Estamos na mocidade coa... Lingua! Nada, non escoito nada. Mocidade coa... Lingua! E que che parece, Laura, se cantamos un pouco? Eneco, tiveches unha ideaza. Pero ainda pode ser mellor se nos axuda o noso público, non? A ver se saben esta. Sabedes esta? Bailaches Carolina. Dime con que bailache. Vaya, a ver, vos tedes que responder, pero imos facelo por equipos. Eu me quedo con este lado, que están os meus aí arriba. A ver, equipo, cando eu cante Bailaches Carolina, vos responderedes bailei si señor, vale? Imos probar. Bailaches Carolina. Bailei si señor. Nada, non se escoita, máis forte, máis forte. Bailaches Carolina. Bailei si señor. Podemos facelo mellor, ou si? Eu vou dicir, dime con que bailache. Para palizalos. Dime con que bailache. Gañamos. Veña, agora todo seguido, Bailaches Carolina. Bailei si señor. Dime con que bailache. Venga, máis forte. Ahora todos xuntos, va, todos. Bailaches Carolina. Bailei si señor. Dime con que bailaches. Moi ben. ¡Qué maravilla!
do Sofía. Traenos unha composición chamada Castelán e os seus e unha segunda peza de autoría propia chamada Epifanía. Un aplauso para eles.
Genial, un ano máis co son do Sofía. Como tiras para casa, Home, es que ademais trouxeronvos unha peza de Castelao. Vos credes que será casualidade? Eneco, que che parece se vais a facer unha pregunta? Acompaña. Ti crees que vas saber responder a pregunta? Non, Eu creo que é bastante difícil, A ver, máis levantadas. A ver. Debía eu a un daí. A un daí debí. A ver, ese non quere. A ver, como te chamas? Manuel, E de que instituto ves? do Tirso. Por que crees que os de Sofía trouxeron unha peza de Castelao? A ver, dauche unha pista. Sí. Venga, vale. Ten que ver co número 75. Case lle das a resposta, Neco. Sabes? Porque no 75... é o aniversario da morte do Castelao. Moi ben! Un aplauso! Pensei que non iba a andar, Neco, pero sí, O seguinte tamén se une a homenaxe a Castelao. Neste caso, cun poema de Celso Emilio Ferreiro. Eles son os esquíos roqueiros do IES Fernando Esquío de Neda. E traenos a peza original, esgotaches o cupón e a versión do poema lendo a certo período menstrual de Celso Emilio. Ímonos a recibir con forte aplauso.
no se sabe ya, estás por sostenido, la protección de vida. Muchas gracias. Lendo un certo período menstrual, un poema de Celso Emilio Ferreiro, que decidimos musicar debido a súa importancia durante o período do réxime franquista. Hola, mocidade! Somos os Esquiro Roqueiros, vimos a representación do Luis Fernando Esquiro en por presentación. Bueno, como non, imos a presentarnos, empezando polo baixo, Gabriel Castrillón, un forte aplauso! Proseguimos polo batería, Rubén Ribeira. Bueno, vindo aquí tamén queremos facer apoloxía a que se queredes que loitedes por os vosos soños, que nunca vos rindades, e como exemplo, mirado a nosa batería que faltan 3 dedos, e así está tocando aquí hoxe. Un aplauso para el que Bueno, na presentación vimos presentar o noso tema de Revolución Digital e non taches o cupón. En absoluto moi dedicado a ninguén. Moitas gracias!
tanta forza trouxeron estes roqueiros de Neda, non? E como ben ves, Laura, a nosa lingua queda xeñal con todos os estilos musicais. Xa vexo, xa. Veña, que aínda me quedan aquí moitas lamentadas por repartir. Imos escoitar outra canción e se acertades, pois, a lo mellor, podo repartirvos algunha. Adiante pista 2, por favor. Castellano de Castilla, trata de vinos alegres. Cuando vamos como rosa, cuando beben como negro. Cuando foi iba sorrindo, cando meu viña morrendo. A luciña dos meus ollos, o amantiño do meu peito. Mala xente, mala xente, mala xente. Mala xente, mala xente, mala xente. Aquel máis leve que branco, aquel de dulzura cheo, aquel por quen eu vivía, ese que vivir non quero. Fui a Castilla, por pan ensalamado. A ver, que levante a man quen sepa quen é a cantautora que... de quen é o poema. Cantautora. Non vexo manos, non vexo. A ver. Como se chama? Nelson. Non. A canción non, o a Ah, perdón. E de que instituto é? De o Fernando Esquío. Vale, e como se chama a cantautora? Mala xente. A cantautora? Non. A ver, por aquí. ¿Qué? A ver, ¿qué por otro lado? ¿Cómo te llamas? Clara. De Tirso. Rosalía. Rosalía. De Castro. Ah. Os de arriba a esquerda. Que se asome alguén aí. Arriba a esquerda. No, dereita entón, dereita, estos de aquí. Masculino, ver. Chama. Baixa. Sai por así de baixa. Veña, esperad, mentras baixe o meu amigo, imos facer unha cousa. Eu digo, eo. Moi ben. Aplausos. Espera. A ver, teño unha pregunta para ti. No, tranquilo. Ande vas? Vai con calma. Che. Como se chama a canción? Campos de Castellanos Castilla. Bueno, bien, un aplauso aquí. ¿Cómo te llamas? José Manuel. Un aplauso para José Manuel. É que Rosalía dá para moita música, De feito, o noso seguinte grupo, sospeitosos habituais do Colexio Tirso de Molina. Trae unha versión do poema Sempre dorme na nosa poeta, ademais dun tema original que leva por título Esencia imperfecta. Recibidos cun forte aplauso.
chegará onde unha muller estará enriba dun escenario, cantará e todo o mundo a escoitará, bailará e todos a sentirán. Unha nena mirará dende abaixo do escenario, orgullosa por todo conseguido. Os seus ollos parecerán estrelas brilhando mais que nunca. Moitas grazas. Genial, sospeitosos habituais. Xa estamos na recta final desta maravillosa xornada e fai tempo que non escoito a público, A mí tamén me parece, Neco, ainda terán forzas. Ímolo ver, A ver, ímolo comprobar. Laura, eu digo a mocidade e ti respondes coa lingua, este lado, este lado. A mocidade, a ver, imos por partes. Eu quedo deste lado, e Neco deste. Cando eu diga mocidade, vos responderedes... Pero máis cando eu forte, a diga a ver. mocidade, vos responderedes... A mocidade coa... Mocidade coa... Que ben, verdade? Este público está sendo de 10. Certo é, pero agora seguimos co grupo do Conservatorio San Viaño. Eles son de Moreira e traenos tamén dúas pezas. Un tema de autoría propia que se chama O voar dos paxaros non volver ser danza. É unha versión do poema de Xelia Arias, Gardeiras coloradas para o morte. Un forte aplauso.
parece que seguimos sendo os mismos de sempre. Comezo pola dereita, está a rapaz más guapa que temos aquí ao piano, Andrea Iglesias, un fuerte aplauso. Sigo polo rapaz, que toca a trompeta e aguanta un clarinete, Anxo Garrote. Continuo, podemos decir pola voz máis bonita de Ferrolterra, Carla Gil. Sigo, como non, que a nosa baixista, que nada os técnicos de son, sí que se escolta porque vai a leva, a verdade, Mariña Mesías, un aplauso. Sigo, pois, bueno, o Rubén, é o que hai, non había outro. É un bon chaval, a verdad, é un bon chaval, verdad? Continuo para a nosa guitarrista eléctrica, ainda que tamén fai un pouco de todo, a verdade, que é un fortísimo aplauso para Luz. Este ano teremos unha invitada máis, que aparte de ter unha voz hermosa para recitar, é un oratorio increíble. Tamén foi que compuxo o poema que acabamos de interpretar. Que é un fortísimo aplauso para Fer. E nada, isto somos nós. Deixámosvos con gardenias coladas para un morto, un poema de Xela Arias, se non me equivoco. E, pois, espero que vos guste. E, bueno, diría, vémonos na próxima. Non o sei, non prometemos nada, pero vámoslo deixar cun paréntesis aberto. Moitísimas grazas. Pero quero tamén un forte aplauso para Isa. Lágrimas coloradas para un mundo, mi voz entristece. Yo recuerdo la mañana asesinada, revolta no mareo. Muchas ardillas golpeadas, mingaotes, violetas de otoño. Muerto, que ya no viva. Muchas ardillas golpeadas, mingas verdes, blancas de primavera. Las sombras muy cocidas, el cielo de pechos presos. El grito, Que nivel? Un ano máis este O talento que temos,
Si, é impresionante como compoñen e interpretan as nosas compañeras e compañeiros. E ainda nos queda un grupo. Como estades por aí abaixo? Eu creo que levan xa un cachiño sentados e imos facer que estiren un pouco as pernas. E como, Laura? Cunha onda que percorra todo o auditorio. Pareceme ben. Sabedes facer unha onda? A ver, ensinádenos. A ver. Sí. Imos ver. Nos dicimos mocidade e vos, co verbo que xa levamos practicando, facedes a onda. De diante para atrás. Vou dicir eu mocidade. E ela di mocidade de atrás para diante. Empezamos de diante, vale? Quero todos de pé. Todos. Arriba. Arriba tamén. Por aí arriba. Sí, por aí tamén. Lois tamén. Vale, estáis todos de pé xa. Pois entón, eu vou dicir. Mocidade, vos. Mocidade coa... Por arriba quedou moi pobre, eh? Mocidade coa... Mellor. A ver, Venga, dale. agora de atrás hacia adiante. Mocidade coa... Veña, a ver. Moi ben. Con máis ganas. Mocidade coa... Ben. Canta enerxía, eh? Agora, que xa nos movemos un pouco, imos recibir o último dos grupos dos institutos e colexios participantes. Eles son Landra Soleira e veñen do IES Carballo Calero. Saludos a Buyuyu. Compoñen o grupo nada máis e nada menos que 13 rapazas e rapaces que van a interpretar o tema original Galiza somos nós. É unha versión do poema O Arado de Carballo Calero, o ilustre escritor ferrolán que lle dá nome ao seu centro. Un aplauso para eles.
Ao piano, Sara Pena. Clarinete e flauta, Lidia e Mariña. Ao baixo, Jimena. Batería, Ellen. Guitarra, Iker. Ao coro, Julia Pérez, Lía, Daniela, Julia da Silva, Sara Mariñao. E a solista, Ari Martínez. Isto foi o Arado de Manuel María e agora imos coa letra original. Galiza somos nós, esperamos que vos guste moito. Que interpretación, Outro forte aplauso para eles. Neco, con moita pena xo digo, pero que xa estamos na recta final dese concurso xo de música e talento. Certo é, Laura, pero ainda que nos queda o peche de ouro. Lamentamos dicirvos que Resaca Emocional tivo unha baixa e ten un membro ingresado. Así que vamos a dedicar un abrazo a eles, un forte aplauso ao membro e a todo o grupo xeral. Isto non é problema porque despedímonos co grupo Leria. Elas son un grupo que fan indie en galego. Que maravilla, verdad? Que estou desexando escoitalos. Claro, claro, agora nos chega. Mas antes queremos agradecervos a todas as compañeras e compañeiros a vosa participación nesta edición de A Velocidade de Coalingua. Esperamos que disfrutades moito das actuacións de Contacto Traballo e cariño prepararon Baula
sospeitosos habituais de Moeira es Landra Soeira. Un forte aplauso para él. Tampouco queremos rematar esta festa sen agradecer a comisión. Un aplauso tamén para a coordinadora de equipas da normalización de Ferrolterra por organizar un ano máis a mocidade Un forte aplauso tamén para o meu compañero Neco. e outra máis para a miña compañera. E tamén quería agradecer aos meus amigos Lois Galdo, Guille Varillas, Roque e Pepe Julepe por o seu apoio incondicional e a miña nais porque se non fuera por ela non estaría aquí presentando. Sobre todo, a vos. Agora sí, despedímonos ata o ano que ven e deixámonos con Elia.
Que tal? Bueno, non somos Leria, primeiro de todo presentarnos, seguramente non teñades nin idea de quen somos e que facemos aquí. Para nós é unha honra poder estar aquí hoxe, parecíanos super divertido todo o que fixestedes, noraboa a todos os grupos, damos de dar un forte aplauso a todos os grupos que tocaron hoxe. Bueno, nos vimos dende a Coruña, levamos uns cantos anos facendo música, a verdade é que, bueno, imos tocar unhas cantas cancións, probablemente, non sei se alguén as coñece ou non, ou sabía do proxecto antes, pero bueno, agardamos que vos gusten un montón, vai ser rápido, xa vos vai poder ir para casa pronto, non preocuparse. E nada, imos pasalo ben, sí ou non? Pois, xusto pasounos unha cousa, que moita xente confúndese con o noso nome, non somos Leria, de ter Leria, sabedes? Pero non Leira, que xorde moito a confusión. Entón, pois, fixemos unha canción para que ninguén se esqueza de que Leria e de que temos moita Leria para dar. Así que esta canción titúlase Moita Leria e imos darlle caña a isto.
Bueno, nos tocar unha canción que sí un pouco máis diferente do que acabamos de tocar, pero é tamén moi divertida. A ver se vos gusta. Titúlase Nómadas e fala do bonito da música, que é que hoxe nós e vos, ainda que non nos coñezamos de nada, a través desta maravillosa canle que é a música, podamos compartir momentos así de cercanía e de diversión. Así que agardamos que vos guste esta canción e imos acabar ben o día. Punto de encontro, un po' refugio, todos os bares que fagas malabares, as agullas do reloxo, para chegar a punto a todos os planes, que cada mirada cruzada sexa conexión, que os rayos de sol sexa música no ambiente, que cada vez que nos bailamos con a mente, de repente sen pensalo, isto baile de salón, sentimos sonadas de corazón, reacias a cada desigualdades sedentarias na nosa cidade, unha visión ao espacio exterior. Anterior, cantando ya, xente de todos os lugares, e o meu mencerá do sol por cada pequena cousa, unha barbaridade, polas que loitan día e noite, entre as mestras e os mariscadores, por os que levan por bandeira mil cores, por vos que sodes disco amor, sentimos nómadas de corazón, reacias a cada desigualdades sedentarias na nosa cidade, unha visión ao espacio exterior. Sentimos nómadas de corazón, reacias a cada desigualdades sedentarias na nosa cidade, unha visión. Unha visión ao espacio exterior. Bueno, agora estamos chegando ao final, que literalmente como se titula a seguinte canción. Así que, pouco máis. Imos aló, queda pouquiño xa. Moitísimas grazas polo calor. Así que, imos aló.
imos ben. Queres vir a comer a Berín ou a Cadaqués? Mas se ao final imos mal, que se cale toda a cidade. Aceleradas, playas abandonadas, cenas, altas montañas que firmamos suerte, que sensibilidad, que porte, que sol, que sea, no somos de no rega que se fue distinto, simplemente no te perdone, sumando puntas vou. Debuxando mapas e estradas aéreas e prateadas, a distancia non nos mata. Os kilómetros son nada, as cousas están moi claras. Bastante claras. Se ao final imos ben, penso rir ata morrer, pouco a pouco renacer. Se ao final imos mal, xa non sabes problema do mal, será mellor recordar, pero se me crees, xuro e xurasme, pídote e pídesme, escoita, escoita, xuro e xurasme, pídote e pídesme, escoita, escoítame, todas as tiradas. Vale. Imos tocar unha canción que o último tema que sacamos. Se vos gusta podes ir a Spotify a buscarnos e escoitalo. Ten un videoclip chulísimo, seguro que vos vai encantar porque é moi gamberro. De feito, este señor que está aquí hoxe que ven salvarnos o cu porque non tiñamos baixista, un aplauso para Diego, por favor. É o protagonista do vídeo, así que pois veredesnos a todas en completo, máis a Diego. Titúlase O que me veña en gana, que literalmente o que máis nos gusta facer, basicamente. Que vos guste. Andaba acorralada por algunas chorradas que un imbécil
moitísimas grazas, agradecer a toda a xente que organizou a gala e nos rematamos, sí ou non? Pois outra, tampouco somos moi duras. Vale, imos tocar a última, xa rapidísimamente. Que non? A ver, que sí ou que non, en que quedamos? Aí un debate. Pois marchamos. Sí ou sí, pero cunha condición, axudadesnos. É super fácil, super rápida, super cortiña. Chámase, queres ir a bailar? O retrouso di, queres ir a bailar? Queres ir a bailar? Fora de aquí. Ides comer igual, non quedades un pouco. Axudadesnos, sí ou non? Veña, así a comida sabe mellor. Pois isto é, queres ir a bailar?